Pois, de verdad, moitísimas gracias por compartir con nós este problema que lle está pasando e non ten que avergonzarse para nada porque lle pasa a moitísima xente. Moita xente rara, iso sí, pero bueno, moitas gracias, de verdad. Graciñas. Ben, e continuamos xa na nosa mesa con o noso virólogo de cabeceira, o doutor... Perdón, onde está o doutor Meléndez? Doutor Meléndez? Marilu! Que tal, Marilu? Como estás? Marilu, avísame cando esteñamos no aire, Estamos no aire, Ah, bueno, pois tú xa doutor. está ben avisado. De onde ven? Fun dar un paseo, fun ver a TVG 2. Sempre estou na TVG 1 e dixo, eu vou ver a TVG 2. E que Sabes que tal? a TVG 2 é un garaxe. Díxome Gallos, é onde mete o coche. É onde garde o coche aquí, na TVG 2. Sí, señor. Bueno, ainda me rin ali un cacho. Estaba botando a Londres Ponferradina. Ainda me rin un cacho. O que estaba a contar antes, como experto Hai que ter virólogo... cuidado, non baixar a guardia co virus, Daquela, doutor, podemos dicir xa que o peor desta pandemia xa pasou? Sí, a ver, o peor xa pasou, esta quinta onda xa vemos que as cifras van para baixo, ahora mesmo hai moi pouquiño peligro, ahora é moi difícil contaxiarse hoxe en día. Ahora mesmo é máis fácil que teña maioría absoluta ciudadanos que contagiarse de coronavirus, sí. Ahora está a cousa moi tranquila. Ahora Efectivamente, doutor, a verdade é que os datos non poden ser mellores. Sí, os datos son moi bons, vai baixando, cada vez hai menos contagios. A ver, tampouco hai que relaxar de todo, No, claro. claro, A cousa sí, está moi sí. ben, pero tampouco podemos ir pola rúa escupindo uns a outros ou botándonos semen á cara. No, eso non. Eso no. No, porque xa nos conocemos todos. Entonces, esta xente leva moito tempo con retención e non. Pois... Pero bueno, eu podo dicir, e quero dicir aquí, diante de toda Galicia, que a pandemia dase por controlada, dase por acabada. Pois, que alivio. Moitísimas gracias por informarnos unha semana máis sobre a actualidade da COVID. Un forte aplauso, por favor, para o noso virólogo doutor Meléndez. Nada. Gracias, doutor. Nada. Non é nada. É saber estudiar ser listo e tirar para diante. Claro que sí. Non hai outra Nada, fórmula. agora imos a ir un minutiño a publicidade Non pasa nada, que non pasa nada. volvemos enseguida aquí, nas mañás de Marilú. Vaya. Listo? Moi ben, doutor, moi ben. Avisadenos cando esteñamos fora. Estamos fora, doutor, estamos fora. Moi ben, este plató, Marilu, ten unha magia espectacular. Estuve Sí. outro día con Ana Rosa, cagas por ela. É impresionante. Gracias, Estou moito mellor aquí, este plató. Bueno, veña. Moitas gracias, Vou doutor. tirando, vémonos mañá. No, estuve pensando, mañá non fai falta que veña. Non veño mañá, non pasa nada, porque mañá igual vou a un destes programas que hai a mediodía en 4, hai 7 ou 8, non sei cal é. Veño pasado mañá, non pasa nada. No, pasado mañá tampouco, porque estive pensando que xa non veña máis. Como que non veña máis? Vamos a ver, doutor, como a pandemia pois xa está bastante controlada. Quen dixo eso? Por que dixo que está controlada a pandemia? Pero quen foi o iluminado? A quen escoitou usted que estaba controlada a pandemia? A usted, ahora mismo. Fai Pero nada. dixen eso para non alarmar a población civil. Claro. Hombre, no. Eu dixen, claro. Eu dixen aí en directo que a pandemia estaba controlada para non asustar a xente. Pero a pandemia que ven agora a sexta ola. O que ven por aí subindo pola Fonsagrada. Ven unha pandemia que vai levar por diante cas, gatos, zurdos. No, cuidado, no, cuidado.
Esta ola vai arrasar con todo. Zurdos e diestros, este é unha lotería o que lle cae, Moi Aquí ben, ninguén sabemos nada. O que diga que isto se acabou está moi equivocado. Sí, Isto doutor, queda bueno, moi. en calquer caso, se é así, xo volveremos a chamar, vale? Polo de pronto, non necesitamos máis de vostede. Moitas gracias, doutor, de verdade, graciñas. Xo sabemos ben. que falta un minuto, xo sabemos que falta un minuto. Gracias, doutor, pode ir a Gracias a ti. desmaquillarse Sí, e calquer cousa, pois chamo e tomamos algo, vale? Gracias. Papá no se mueve de aquí. A ver, estamos a punto de volver de Eu son publicidade. virólogo. Podes usted chegar a imaginar o que me costou a min poder salir na televisión desde que acabei a carreira? Bueno, sí, pero é que... Non me movo daqui. Perdón, é que... Que xo estamos sei, a que 30 sabemos segundos. contar. Pois, por favor, abandono o plató, porque Que vamos a non entrar me en dá directo. la gana. Por favor, poden quitarme este señor de aquí, por favor. Que me vas quitar tú, ou? Ay, Pide, pide. Continuamos nas mañás de Marilú. Finalmente o noso virólogo vai quedar connosco un ratiño máis para entregarlle o testemuño a un novo colaborador, porque si hoxe estreamos sección. Un aplauso, por favor, para o vulcanólogo Héctor Freire. Boas, Marilú, como estás? Boas, que tal? Como estás, ben? Ben, moi ben. Vulcanólogo. Vulcanólogos, sí. Pero si eso non existe, vulcanólogo. Eso non existe, eso é como tornero fresador. Eso non existe. Vulcanólogo. Vulcanólogo. Son palabras que se dicen, pero que non existen, como navia de Suarna. Eso non, son palabras que se dicen, pero eso non existe. Vulcanólogo. O vulcanólogo. Vulcanólogo. O vulcanólogo Héctor Freire vai ter unha sección diaria para informarnos de toda a actualidade do volcán da Palma e de outros que vayan aparecendo. Que van a aparecer outros aí na Judiña ou por aí. Bueno. Nada. Que vulcanólogo, Sí. No, xa tes cara deso. Normal que vaya en pantalón corto porque a lava sale quente, claro. Entonces tes... Bueno, vulcanólogo, eso que mierda de vulcanólogo? Son vulcanólogo, un experto en volcáns, evidentemente. Xa, e Evidentemente. iso que onde se estudia eso? Eso estudio eu en 2 noites, poñeme 2 noites con libro e saco o volcán para diante. Bueno, o primeiro que imos facer é explicarlle a xente que é un volcán. Para iso trouxen unha maqueta. Para! Trouxa maqueta. Pero para. Pero este é un festival de fin de curso, espera. Que espera que sea un festival de fin de curso? Vamos tocar a flauta, hombre. Marilu, si vamos facer cousas da EGB, avisárasmo, espera. Disculpe, doutor. Espera que sea de Willy Fogg. Home, por favor, Marilu. Por favor. Por favor. Sexamos serios, por favor. Que é un nido dunha velutina. Pero seamos serios. Un volcán. Héctor, perdón, de verdad, perdón. Continúe, por favor. Un volcán é unha fisura na corteza terrestre a través da cal sae o magma. O magma! O magma era unha discoteca de Santa Comba. Ese era o magma. Un discopub. Marilu, Que non era discoteca. Non era discoteca, era disco club. Quítalle o disco. Marilu, unha cousa, se me vai a interromper constantemente, o mellor é que marche. No, por suposto que no. Marcha. No. Oi, que rápido salta o vulcanólogo. Non aguanta nada o vulcanólogo. Bueno. Vulcán.
A ver, era mellor que viñera meu cuñado que traballou un vulcano 2 anos. Iballe mellor que... Non me jodas. Bueno, por favor. Por favor. Para que a xente o entenda mellor, Sí. aquí temos unha imaxe dun corte transversal dun volcán. Que pasada, é impresionante. Isto é unha chulada. Ven de abaixo, quentas e sal por riba. Isto é espectacular. Isto que fixeche unha foto do Santillana, do libro, puñeche a él isto. A ver, por favor. Pero que clase de xente ven agora a televisión? Dios mío, se chega a estar vivo Jorge Mira e ve isto, Jorge Mira está vivo. televisivamente. No, digo, non sei. Antes sí que había xente lista na televisión. Jorge Mira, Santiago Pemán. E cando había xente que falar de medicina, viñan médicos, Sí. como Manuel Torre Iglesias. Manuel Torre Iglesias non era médico. Médico, arquitecto e abogado, díxomelo a min, e nunca fun á universidade, dixo. Continúa, Héctor, por favor. Moitísimas gracias. Sí, Gueto, que estamos aprendendo muchísimo, Sí. Agora imos ver unha imaxe en tempo real vía satélite da Illa da Palma para poder apreciar ben como o río de lava avanza levando todo o seu paso. Que lle pasa a este señor? Pregunto. Non. Son mimos. Como xa non vai vir máis ás mañás de Marilú. Joder, que me cago na mar. Imagínate, Marilú, que me costaba a mí chegar a esto, joder. Que eu estaba de virólogo, estaba comendo mierda, joder. Veo virus e agora, joder, salía na televisión. É hora de dar unha patada así, dun día para outro. Onde vou agora, pichón, mujeres, hombres e viceversa tamén. Onde vou eu? Vostede por que non volve ao seu traballo? Traballar en que? Joder, que vou traballar? Home, Son virólogo, que vou traballar? entendo que tería traballo no laboratorio. Non entrei na miña vida, quedei na cafetería toda a mañá, sempre. Iba a entrar. Joder. Ahora ya tiña, estaba eu nesta televisión, joder, que me gustaba. Teño o teléfono de WhatsApp de Cantizano, joder, sabes, unha vida. A xente conocíame pola calle e dice, vai o virólogo, que listo é, e que pouco cu ten. E eu, bueno, a xente dicíame, hasta luego, pandemier. Chamabanlle pandemia. Bueno, a xente non lle gusta inventar nombres. A Tonecho, a Roberto Vilar sigue chamando Tonecho, que decir, non lle gusta andar cambiando. E agora me bate... Perdón, Héctor, sabes se xa cando vai chegar a lava ao mar? Bueno, é complicado facer unha estimación, o que sí podemos avanzar é que é posible que tarde entre 35 e 85 días. Sí, pues mira, está moi calculado todo, Entre 35... Le vamos a cortar el pie, por donde? Ou polo tobillo ou pola jorxa, non sabemos aí, non. Hombre, por favor. Hombre, por favor, a ver. Seamos serios. Non sabe porque non tenen puta idea. É como se me preguntan a mí, quen ganou a Liga de Voleibol de Bielorrusia? Non se pode dicir con exactitud, non se pode dicir con exactitud porque non tenen puta idea do que están falando. Está a falar aquí de estimar un virólogo que non sabían se a pandemia ia durar 2 anos ou 10. No, por aí no, Bueno, por aí no. No, por aí no. Non me compares vasme comparar un virus con un volcán. Estás me comparando un virus con un volcán? O volcán tú xo ves. Tú estás lo vendo porque estás vendo velo. O volcán ve se ven. Pero un virus, amigo. Un virus, tens que estar polo menos a 1 metro para velo. Mire, digo yo unha cousa, vostede non se dá conta de que contra os virus pódense facer vacinas, o ser humano ten unha opción, pero contra un volcán non hai nada que o ser humano poida facer. Espera que lle dé unha pala a Pedro Piqueras. Como lle dé unha pala a Pedro Piqueras, te cago na mar, te echa eso en 15 días. A ver, joder. O que non pode facer a nada un vulcanólogo se lle entra o virus un virus gastroenteritis, cagarría. Se lle entra cagarría, aí non ten nada que facer. Non, o que lle pasa é que se chega aí o virólogo e ve o volcán, vaise cagando pola pata abaixo. Pero sabes que faga co teu volcán? Que vas facer ti como volcán? Que vas facer? Nada, tranquilo, estás moi nervioso. Isto que é... O de arriba... O de arriba, non? E este é o de abaixo, non? Ah! Marilu! Rompeu a miña maqueta! Vulcanólogo. Por favor.
Por favor, Marilú, por favor. Vamos a deixar traballar aos virólogos. Non quero ver máis vulcanólogos aquí, Marilú? Crees que con este numerito que acaba de facer vai seguir traballando de colaborador aquí? Pero os programas hai que dar así alegría. Mira, en Telecinco non mete máis que mierda, seguro. Que me queres? Que pasa en Telecinco? Non, digo que andan metendo sempre cizaña. Moi ben. Pois para ampliar toda a información sobre o volcán da Palma, ademais do vulcanólogo, tamén contamos coa presencia doutro colaborador. Que? Un xeólogo que é toda unha eminencia en Galicia. Adiante, por favor, o xeólogo Carlos Outeiral. Marilu, non vin ao xeólogo ni o quero ver. Ahora, digo unha cousa. Se entra un xeólogo neste plató, mato aquí mismo. ¿A quién vas a matar ti, mona? Pero é dos village people. Usted é o xeólogo? Sí, señor. Pois vai-me poñer 2 cubitos e un poquillo de whisky aquí abaixo. Gracias, Marilu. Chao.